Recoller tapóns solidarios para apoiar o tratamento de nenos con enfermidades. Este é o traballo que fai a Taponeta, un coche solidario que transforma o plástico en cartos. Va recogiendo tapones por toda la ciudad y van a un sitio que la reciclan y hacen cajas de plástico, tapones, otros tapones, botellas, y les dan dinero a los que tienen parálisis cerebral y muchas más cosas. Como ven, un proceso sinxelo pero que require do traballo de toda unha rede solidaria, xente de a pé que se moviliza para poñer o seu gran de area. Temos o caso de Nair e Ales, que acaba de comezar unha segunda campaña no caso de Nair para recoller os tapóns e que vai permitir conseguir os cartos para poder pagar as terapias. Unhas terapias que son necesarias, que son un dereito e que, bueno, que agora mesmo esos nenos non teñen as súas necesidades cobertas. Un día Enrique Magdalena decidiu transformar un vello Mercedes-Benz na Taponeta, pero non é o único. Por toda Galicia hai moitas taponetas anónimas que percorren a xeografía para recoller este prezado material. Unha, sacamos o plástico do medio, outra, estamos loitando por unha causa que queremos que é xusta, outra, visibilizamos a causa, porque cada vez que a xente ve o coche, que alucina un pouco vendo o coche, pois ve a palabra solidarios, está mellor que ver outra palabra. E outra, pois, mentres a Taponeta este rotulada, algo quere dicir que non vai ben, e a xente que está encargada de crear as políticas e de crear, bueno, pois as terapias necesarias para esta xente, teñen deberes que facer. Eles encárganse do transporte, mentras que a Fundación Amigos de Galicia asume a parte final da cadea, a de levar os tapóns á planta de reciclaxe. Ali reciben 220 euros por cada tonelada, pero para conseguilo é fundamental a colaboración da xente. Hoxe foron os pequenos do Colexio Pontevedrés das Doroteas os que amosaron a súa solidariedade e explicaron o sinxelo que é participar desta cadea. Acabábamos una botella, cogíamos los tapones y los metíamos en una bolsa. Los llevamos a un sitio, se los damos a un chico para que les den dinero y para que la niña ya no se ponga enferma. Recogía los tapones y los metió en una bolsa para poder reciclar. De muchas cosas, de atimeles, del suelo casi, de todo. Por iso, guardar os tapóns é un xesto fácil que pode axudar a mellorar moitas vidas.